As demais, unha cousa que me gustou tantísimo cando ían á televisión ou que non tiñan forma de acabar. Non, tomábalo todo tan natural. Ala, acabouse, veña, para de, sabes, esa improvisación total de estamos disfrutando, acabamos a canción e non hai que facer nada perfecto, paramos a pandeireta, sabes, sí. Todo moi moi natural. Entón vías nos vídeos así, ala, acabouse, baixa a pandeireta. Día, que naturalidade de tocar, das demens destacar eses anos complicados, elas collendo un avión e deixando as súas familias na casa. E non pasaba nada. Claro, que eso creo que lle contestei a audiencia, que as demens tiveron a súa repercusión, verdade? Claro, o sea, as demens viaxaron a Buenos Aires, as demens viaxaron a Francia, Portugal, e as familias quedaban na casa e dabanlle permiso. Que agora rímonos, non? Porque sí. Vivimos supostamente libres, pero naquela época xa sabemos que estamos falando dos anos 70, 80, non era tan fácil unha persoa marchar de mens. Primeiramente porque non había coches. Eran moi criticadas en mens. Moitísimo. A xente ríase delas. A onde van estas coa pandereta? Ata mesmo se teñen escondido para marchar. De non quedar na parada do bus de mens, senón ir por carreixos escondidas para que ninguén as vise e non as criticaran. Pero elas traían carto pa casa. Explícome. Sí, perfectamente. Serían conscientes da repercusión e do importante labor que estaban facendo para a cultura, non? Non. Elas facían... Bueno, isto xa o falo a método personal porque habría que preguntarlle a elas. Pero é que elas atoparon unhas persoas maravillosas que foi a Asociación Cultural a Turuxo, Folclórica a Turuxo, que as fixeron sentir como na casa. Entón, claro, propuxeronlle estas oportunidades de marchar polo mundo, cobrar. Pasaron de ser unhas mulleres labregas ou unhas nais, unhas amas de casa, a ser unhas artistas, viaxando en avión por todo o mundo, non? Entón, atopáronse cómodas e facíano porque lle gustaba moitísimo.